ao desemprego. Era mentira. Non só nos criaron emprego, sino que destruíron miles de postos de traballo. O PP, os autónomos, os pequenos comerciantes, non lles importamos en absoluto. O Partido Popular traballa para as grandes empresas, para as grandes superficies. Acaban de subirnos os impostos, acaban de liberalizar os horarios, van permitir que o Corte Inglés ou Inditex faga rebaixas cando lles pete. Non nos vai dar a mirada para salir daqui se non loitamos con todas as nosas forzas. Somos máis que eles, exercamos a nosa forza para cambiar as cousas. Ánimo e adiante. Presidenta da Xunta de Personal Docente da Coruña. Amigos e amigas, desde o Goberno Nacional, os empregados e as empregadas públicas perdimos un 26% do noso poder adquisitivo. Cando nos ataca, están a atacar o dereito á sanidade, o dereito á educación, o dereito a ter uns servicios públicos de calidade. Pelexamos polos nosos dereitos e con elo pola defensa do sector público ao servicio da maioría. Así continuaremos. Forza! Viva Galicia sempre! Amigos e amigas, somos víctimas dunha monumental estafa. Somos 100.000 galegos e galegas. Unha estafa que é froito do enorme poder que ten o gran capital e da falta de control público sobre o sistema financiero. Agora vemos como con cartos públicos se pretende rescatar a banca privada. Pero dícenos que as preferentes temos que aceptar unha quita, que temos que renunciar a parte dos aforros que nos roubaron. Non somos inversores, somos aforradores. E a quita hai que facer creer, e quitar as remedio. Integrada na plataforma galega en defensa do ensino público. Recortar o ensino é recortar as posibilidades de termos unha sociedade máis culta, máis igualitaria, e virar as costas a outra economía baseada no coñecemento e non na especulación. En Galiza, recortar o ensino é sempre recortar a lingua galega. E nós queremos galego. Poñelo nas mans dos seus amigos da Igrexa, pero bateron por resistencia da sociedade. Avainte coa loita prol dun ensino galego, público e de calidade. Carme Aira, responsável da FIGA Saúde en Lugo e membro da plataforma Só Sanidade Pública. Hola. Coa sanidade o PP quere facer o mesmo que co ensino, un negocio privado. Queren unha sanidade de primeira para ricos e unha sanidade de segunda ou terceira, unha beneficencia para o resto da sociedade. Esa política non só é antisocial, é unha política xenocida. Xenocida neste caso e no día de hoxe do noso povo. En Portugal, co rescate, o índice de mortalidade disparouse un 20%. Cando falamos de sanidade, falamos de cousas tan serias como isto. Defendamos a sanidade pública, porque a alternativa lévanos á barbarie. Adiante todas e todos, que non poidan con nós. Viva Galiza! Amigos e amigas, desde que goberna o PP, pecharon 2.500 explotacións leiteiras no noso país. Agora o prezo do leite galego está 5 puntos por debaixo da media estatal. O medio rural é a alma de Galicia. Sen un medio rural vivo, non é posible ligar poboación no campo, nin garantir a conservación do noso medio ambiente. Movimentos sociais. Amigos e amigas, coa excusa da crise, o PP quere desmantelar a lei de dependencia. Ao mesmo tempo recorta nos servicios sociais
e chega ao extremo de deixar sin asistencia sanitaria aos inmigrantes en situación irregular. O seu objetivo é que camiñemos cara a miseria e renunciemos a dereitos conquistados con esforzo e loita. Uns servicios sociais de calidade son a base dunha sociedade moderna e igualitaria. Benestar para todos e todas os galegos e as galegas con independencia de cal sexa a súa renda. Esa é a nosa loita. Bo día, compañeiros e compañeiras. As políticas do PP estánse a levar por diante toda unha xeración de mozos e mozas, a miña. Deixennos sen traballo, sen futuro. Mais do 50% das persoas novas están no paro e os que estudan van ter que pagar matrículas prohibitivas. Queren expulsar da universidade aos fillos e fillas das clases populares. Condenanos a emigración como man de obra barata. Non podemos resignarnos e non o imos facer. Concluo e falo en nome de todas as persoas que